Pois debo responder a unha pregunta que é cando ou como empecé a escrever. Quero facer de forma breve. En primeiro lugar, non recordo moi ben, pero eu supoño que foi a lectura de certos autores desde rapaz que me levaron a eso, supoño. Podo recordar, por exemplo, a Eduardo Pondal, podo recordar a Emily Brontë, sobre todo o libro Wuthering Heights, e algún outro autor, pero logo escrever máis tarde, quizá, xa con un pouco de consciencia. Ainda que recordo que xa de chaval facía textos e tal, pero escrever o que escrever con consciencia, eso chegou claro máis tarde. Quizá na posadolescencia. Empecé tarde, eu creo, Na posadolescencia comecei a escrever os primeiros poemas. E tamén, a vez que dos primeiros poemas, tamén escritos en prosa, sobre todo descripcións da natureza, breves momentos vividos así, escenas moi plásticas, como cuadros impresionistas sobre cousas que chaman a atención, a paisaxe, a luz, a caza, quizá, tamén, así, a cinexética. Quizá foi iso o momento, non hai máis a contar.